residencias privadas, sin servicios privados para dependencia. O que estamos en contra é que só existan servicios privados. Estamos en contra de ter unha privatización do 90% en Galicia. Quen queira ter unha praza pública que non teña alternativa. Que a día de hoxe, cando che concedan unha praza pública, en realidade te manden a unha residencia privada a sufrir 1000 calamidades. Os fondos buitre ahora mismo dominan o sector da dependencia en Galicia. E hai unha privatización do 90%. Isto supón un risco moi grande, un risco real e certo, non só sobre a saúde e os dereitos laborais das traballadoras, sino sobre a saúde e os dereitos humanos dos residentes, dos usuarios, dos máis débiles, dos que tiñamos que proteger entre todos. E mesmo supón un risco grave para a súa vida, como demostrou a pandemia do COVID. Que morreran, o sea, a xente que estaba nunha residencia privada tuvera un risco 24 veces maior de morrer do que estuvera nunha pública, o di todo. Isto é por a debilidade que ten a xente nas residencias públicas e por a falta de higiene, porque non se puso personal para implementar as medidas que había que poñer de higiene e de profilaxis. Vale? Isto non son ONGs, os fondos buitre. E saben moi ben que canto menos comida poñan nun plato, máis cartos ganan. Canto peor sea a calidade da comida, máis cartos ganan. Canto máis precariedade laboral teñan, máis cartos ganan. Canto menos xente teñan para atender os residentes, máis cartos ganan. E o que é peor, agora se deron conta de que non pasa nada. Saben que canto máis maltraten a xente, máis cartos ganan, e saben que non vai haber consecuencias. Porque 800 mortos encima da mesa nas residencias galegas, e aquí non pasou nada. Non se fixo unha comisión de investigación no Parlamento. Política Social non abriu ni un solo expediente de investigación para residencias que máis mortos tuveron, as que tuveron contagios masivos. Ni un expediente, ni unha sanción, nin nada. E a Xusticia tamén mirando para outro lado, prácticamente boicoteando as nosas denuncias. É unha vergonza o que está pasando, pero o certo é que agora os fondos buitre saben que teñen man libre para facer o que queiran, absolutamente. Miles de mortos en toda España e aquí non se investigou nada. Este é o risco real que temos. E isto pasa porque a Administración, a Xunta de Galicia neste caso, adopta unha postura cómplice. Fai inoperante o seu servicio de inspección e adopta unha postura casi dixéramos que servil, de mero facilitador de intereses privados dos seus amigos. Con esta situación non podemos seguir apostando por un modelo privado. O privado mata, como dixeron aquí, mata e maltrata. Temos que evitalo a toda costa. Temos que defender un modelo público como hai noutros países que é viable e é factible económicamente incluso, e ainda que non o fora, é o que merecemos. Cada un terá que mirar, é unha cuestión de prioridade política, de destinar, en lugar do 0,7% do Produto Interior Bruto actual, destinar o 1,7% como se fai na media europea ou o 3,4%. É unha cuestión de prioridade e é factible. Calquer inversión no modelo público ten un retorno do 40%. Se se aplicara aquí, por exemplo, o modelo noruego, crearíanse 350.000 postos de traballo, acabaríamos coa precariedade laboral e acabaríamos cunha situación de maltrato que temos ahora mismo en todos os centros, en todas as residencias galegas. O maltrato está normalizado. Está normalizado que unha persona non se lle cambien os cueiros e non os teña sucios durante horas. Está normalizado que pola noite se chamas un timbre non haxa personal para atenderte, porque só hai 2 personas para atender a 150. Está normalizado que haxa unha prevalencia de infeccións de ouriños e de infeccións respiratorias que non se dan noutros países. Que seamos o país con máis úlceras por presión de toda Europa nas residencias. Todo isto está normalizado. E está normalizado porque temos un modelo privado. Temos que loitar a toda costa contra isto. Alguén debería explicar por que temos un modelo privado. Por que o novo modelo do que fala a Xunta vai a ser máis privado que nunca. Por que se van a privatizar as 7 residencias da Amancio Ortega. Alguén terá que explicar onde está o beneficio social. O beneficio para o bolsillo dos amigos xa sabemos que existe. Dentro duns anos nos enteraremos que estaban cobrando por algún lado e dirán que foi cousa do pasado. Pero non, temos que loitar contra iso. Por iso estamos aquí hoxe. É un primeiro paso, pero esperemos conseguilo. Queremos un modelo público, de calidade e universal. Moitas grazas.